6 obradoiros audiovisuais para crear canteira en Ribeira. Alba Pego e a Concellería de Mocidade únense en Sen Filtros, programa pensado para a xuventude da localidade. Ribeira vivirá un verán cargado de actividades e ven de sumarse ao abano de opcións unha nova proposta que mestura o aprendizaxe co divertimento. Trátase dos obradoiros audiovisuais Sen Filtros, destinados á xuventude e contarán con 6 talleres que se desenvolverán os sábados pola mañá a partir do 28 de xuño e ao longo do período estival. Proposta na que se unen a ribeirense Alba Pego, profesional neste campo, e a Concellería de Mocidade local. O rango de idade recomendado é entre 12 e 17 anos, aínda que sí que é certo, pois iso, que se temos algunha persoa que se excede un poquinho do rango, pois que non pasa nada, non? Son unhas xornadas do mundo audiovisual, pois especialmente orientadas para estas idades que pois ao final o que intentan é achegarnos a este mundo. Alba pois ten moito coñecemento nesa materia, entón vai a facer pequenos obradoiros de pois iniciación sobre iso, non? Dende pois facer ao mellor unha presentación creativa en vídeo ata mirar como se pode funcionar mellor en Canva ou como presentamos, como pensamos na imaxe e incluso o chamado efecto Foley, non? E os efectos pois que hai no cinema. Desenvolverase na Casa da Xuventude, pero contará tamén con actividades a pé de rúa, como a que se fará na xornada do 19 de xullo. As xornadas son independentes, é dicir, que non vos amedrente iso, non comprometervos no verán a estar todos os sábados polas mañás, son polas mañás, sabemos que á tarde pois a xente e aos mozos e mozas nos gusta ir á praia. Iniciarás ese sábado 28 de xuño e son flexibles e son individuais, é dicir, vos podedes inscribirvos a unha actividade, imaginadevos, pois o 28 non podedes, pero podedes o 12 de xullo, que sería un día da xornada. Pois inscribideos para ese día e non pasa nada. Vale, colgaremos un cartaz desglosando todas as actividades, entón aí xa vedes. A promotora deste proxecto, Alba Pego, afirma que é preciso crear unha canteira do audiovisual en Ribeira. Consideramos que é un sitio con un montón de mocidade, xente que pode estar interesada en un montón de cousas e que ao final esta formación, no, que tamén é lúdica, pois que pode complementar un poquinho as actividades que hai de lecer no noso concello. Hai distintas actividades programadas por xornada, imos ver, vai haber flexibilidade, porque ao mellor pois o grupiño de xente que se inscribe pois céntrase máis nunha cousa ou ten máis interés por algunha cousa. Sí que tamén estamos preparadas para que a xente saia da súa zona de confort. En plan, igual hai xente que está moi habituada ao vídeo e á fotografía, pero tamén imos darlle un pouquiño a cabeza, vai haber unha xornada que vai estar inspirada en creación de historias, que sepan o que é un guión, como teñen que leválo a cabo. Unha parte moi importante e menos visible do audiovisual. Haberá tamén un apartado dedicado ao mundo sonoro. Tanto unha xornada dedicada á radio, podcast e este tipo de contidos e outra á creación e grabación de efectos sonoros en estudio. É o que se chama Foley, que é basicamente o que eu máis me dedico de todo isto, que é pois a creación de efectos sonoros en sala e como eles se van a matar a cabeza a buscar obxetos na súa casa cos que farían sons para poñer a unha escena audiovisual. Afondarase no mundo do deseño gráfico na cartelaría ou nos vídeos. Son obradoiros gratuitos e as persoas interesadas xa poden inscribirse a través das redes sociais de Xuventude e no correo xuventude@ribeira.gal.